Para o alcalde, as presuntas irregularidades denunciadas polo BNG non son tal. Segundo el, este tipo de reparos son habituais no funcionamento cotián na maioría dos concellos. Son simples advertencias que fai o Departamento de Intervención, pero que non son ilegais, xa que se fan para prestar con urxencia determinados servizos básicos aos veciños, e deles dase ademais conta cada 2 meses no pleno. Os reparos pois son habituais dentro do que é o funcionamento dos concellos. Non quero dicir que sea unha ilegalidade ao 100%, pero sí son advertencias que fai un interventor para dicirche pois, o que non hai partida presupuestaria, o que te has excedido nesa partida presupuestaria. Sería peor non prestar o servicio, non pagalo, pois non sei que sería unha ilegalidade tremenda, non pagar unha factura dese tipo, porque hai a teoría do enriquecimento injusto, que por necesidades o Concello ten que prestar o servicio, pero ten que pagalo. Entón, se non levantamos o reparo, as empresas de Boiro ou de fora de Boiro que estén prestando eses servicios non poden cobrar. Para Dieste, esta denuncia non ven máis que a tratar de enlixar a súa boa xestión á fronte do Concello e a tratar de sacar un rédito político. O único que intentan é salpicar, porque non teñen outra alternativa, porque o Concello de Boiro está levando unha xestión moi boa, se reduxo a deuda, estamos traballando que a mitad dos cartos, non hemos subido os impostos en 6 anos, estamos facendo que a mitad dos cartos o doble de obras que todos poden coñecer, está Boiro plagado de obras, e claro, non poden acollerse a eso, se collen evidentemente a intentar manipular o que é a opinión pública, pero xa lle gustaría a outro goberno, que me pregunteu que fixo, onde meteu 120 millóns de euros na súa legislatura, 24 millóns de euros do ano 2010, onde os meteu? Se eu estou traballando casi que a metade dos cartos e teño plagado Boiro casi todas as parroquias de obras, será por algo, porque hai unha boa xestión e, sobre todo, honradez.